Moi boas. Hoxe volvemos así un pouquiño de chill con esta música tan relaxante para que o noso provedor habitual de vicio, como é de Hillspress, eh, nos provea, valga a redundancia, dos seus 4 últimos títulos. Tres deles xa agardei a que chegara o último, Dumping Green, porque o xa vos había explicado un pouco de que iban, cando chegou os PDFs na preventa e teredes o habredes visto, se non teredes ao final do vídeo un enlace a él onde facía o análisis de cada un deles. Así que primeiro vamos a empezar con Dumping Green, que é un produto curioso, me gusta, a caixa, vedes, está envolto con un retratilado un pouco flouxiño, pero ben, porque abre fácil. A veces estos retractilados como este caso, que son así tan sustos, metes aí a tisera ou coital ou o que sea e igual faz un estropicio. E ven unha súa caixiña. É un xogo en solitario, ten un libreto de reglas, folla de personaxe e 90 cartas de 95 por 130 milímetros. 29,95, xa sabedes que en Tesoros da Marca teñen sempre o habitual 5% de desconto, en algunha outra tenda máis tamén. E vamos a ver que contén. Aunque, bueno, xa vos lo dixen, pero vamos a ver como é o que contén. Un pouco durillo de sacar. Aí vai. Aí sustiño. Aquí ves o libreto que non ten nada, prácticamente, o sea, é sinxelo de aprender. Falaba aquí, porque me extraña, porque no Discord a puso, pone la hoja de personaje, pero eu aquí, salvo que sea unha das cartas, non vexo que teña foi de personaxe. Aquí está claro que non. E aquí temos as cartiñas. Hai unhas fundas. Eu creo que para o tipo de xogo que pois funda igual non ten moito sentido. Eu non me gusta moito as fundas nas cartas. E sei que claro que queremos conservalas cando se usan e tal, pero xa cando xogaba, non xoguei moito a xogos de cartas coleccionables, pero sí que como vou fan de Tolkien, pues, tuve no seu día o vicio da coleccionable de Jock, ¿no? De la Tierra Media. E sigue aí as tenía e tal, porque se xogaba moito e tal. Pero este ser un xogo así solitario e tal, pois non sei. A ver, está claro que eu aquí a foi a personaxe non a vexo, o sea que supoño que ser que non a meteu e por eso se facilitou despois. En todo caso, o lóxico é que se suministre en PDF por poder sacar copias, non? Bueno, aquí temos as diferentes cartas. O tamaño é grande, o que facilita a lectura, xa decía, son 13 centímetros de alto. Iso é pois unha 5, unha 6. Unha 6, non? Más ou menos debe ser como unha 6. Son sí, por aí, máis ou menos unha 6. Se lee ben, eu que, sabes, uso gafas e tamén de preto non leo, pero desde aquí o leo ben, o sea, esta distancia, ¿no? O da man, se leen ben. Pois están as ilustracións. Me parece un pouco incómodo cando haya que barallar. Eso sí, porque tremendaco mazo. Mirada, a man. Eu tamén son de man pequena, non? Pero mirada, apenas me dá, Verdad que cando vayas a barallar así, miedo va a dar con esas esquinas, non? Pero a ver, non é o non é unha baralla que vaya a ter o uso da baralla da caixa rural, non? Dos avós. Entonces, bueno, sí que son finiñas en respecto ao tamaño que teñen. Realmente non son cartas, son tarxetóns, non? E bueno,
seguramente faré algunha partida, igual a gravo e eso non me gusta especialmente o tipo de letra que se emprega aquí. Non sei se se mira moito. Aí, non? Vedes a letra que está en mayúscula. Porque é unha letra que é bonita para unha mayúscula, para unha inicial, pero pois en grande todo non me gusta especialmente. Arriba está bien e tal, pero bueno, tonterías de enfermo das maquetaciones. As ilustracións son do propio autor, non son especialmente bonitas, me gusta outro tipo de estilo, pero bueno, ten ese aire green dark. E ben, bueno, pues son, ¿cuántas cartas eran? 90 cartas. Evoca un pouco a, no, a Elden Ring e tal. A mí me recorda uns libros xogos que da miña xuventude, que creo que falei algunha vez, e sempre se me esquece o nombre, que era unha triloxía, e estaba moi ben, e era así tamén moi green dark. E nada, bueno, ten espacio suficiente aquí como para que si lle metes as fundas teña espacio. Ata si fora tema de dados e tal tería un oco aí, pero penso que aquí non precisa dados, non? O sei. Colle 3 cartas, descarta unha. A ver, o que aquí dice, a súa de tener a mano papel e lápiz para tomar nota de tus distintas ganancias. Heridas, No, non vexo que hai nada por aquí. Ben, pois non miro nada que... vale. Sí que había unha folla de personaxe, que é isto de aquí. A última páxina. O que pasa que o que está no Discord é como unha extensión máis ordenada e tal, e está máis curiosa que esta, pero efectivamente sí. Non me extrañaba que puxera aí que non que puxera na caixa e non estuvera. O sea que ao final as reglas son estas dúas e bueno, as reglas lógicamente o que están é nos textos. Nos textos é onde va aparecendo o que va sucedendo. Non vou a ver máis das cartas porque bueno, seguramente podo facer spoiler da partida que faga e nada. Unha caixiña, un xogo curioso que penso que pode ser interesante. Lembrades que en algún pedido de Hillspress, agora non sei onde as metín, nos regalaban como un... Aquí están, mira. Teño unha colección xa delas. Que é repetido, pero bueno. Dulpingen Micro, que era como unha pequena experiencia de Dulpingen para que probaras como saber. Eu teño 3 copias aquí. Así que meterei unha aí dentro e xa está. O curioso é que a caixa, ahora que me lembro por un comentario que hubiera en Discord, que a caixa sobre, no? Aquí quedan as follas máis soltas, en cambio despois de alto queda bastante susto. O que va a pasar é que cando lle metas as fundas vai a crecer de volumen, non sei se mirades que va moi susto, va a crecer de volumen, entonces cando lle metamos a caixa, en lugar de ir hasta baixo, pues probablemente nos quede un poquinho así. Problema, ningún, porque si a caixa vas a guardar así, pues non pasa nada, e se a guardas así, pues va a quedar entre libros ou que sea, o sea que tampouco é que sea ningún problema. Pero sí que a mellor igual un poquinho máis alto, un poquinho máis corto, hubiera sido máis aceitado, non? E vamos a pasar a estas 3 olliñas que tanto me gustan. Aquí xa volvemos co de antes. Si tes unha uña e fas así, caralludo, si fas como eu, que va riscando aquí con un corte, eu meto así para arriba un pouco, e así o que corta non va contra o libro, sabes? Cortamos un poquinho e xa debería de poder sacarlo. Aí está, ves? The Job, para mí, das tres propostas estas que trae é a que máis me atrae en cuanto a expectativa de partida. Aunque Wicked Ones é unha proposta que me parece moi interesante e que xa teño xogado e que vou a xogar máis,
Este é o típico que a mí me gusta. A mí me gusta dirixir, ¿no? Que é un atraco e tal. Bueno, tapadura, mate, formato, penso que é A5, ¿no? Sí, A5. Con el brilli este característico, ves aquí esta parte, que tanto se eleva ahora. A mí me gustan bastante as portadas en mate máis que en brillo. E a toda cor interior, ben, porque o papel é mate, que a mí xa sabedes que o satinado non me presta moito. A ver, de o cheiro, bien. Para hacer tanta tinta non ten un cheiro forte, non va a tufar. E bueno, xa vedes o vídeo donde falo del, me parece que está moi interesante o tema de apilar os dados, que hai se pode facer por estadística se queres online e tal. E bueno, o típico xoguillo que nos resolve unha tarde. Por 24,95, pois que vos va a contar? En 5 sesións que faguedes, os tedes máis que amortizado. André Novoa con este The Job, que ven, xa vou a comentado, no? Que a mí me evoca moito, por non decir que a copia directa, no, pero nadie vai decir que unha historia de robos é unha copia de un xogo outro, no? De un dos libretos de ecos disonantes, no? Que se chama directamente El Atraco. Pois este igual. Rollo películas ochenteras, típicas como Ocean's Eleven e tal. Pasamos a unha das ollas de Express, diría eu que ademais sona pola repercusión que tuvo o mecenazgo original no seu día, que é Trophy Gold, a terceira dos 3 libros, co seu marcapáxinas dorado, co seu lomo francés, creo que é, sí, de tela. É un pouco puñetero, porque enseguida se te enguarra, tens que andar aí a limpalo porque non comades un bocadillo utilizando este libro, por Dios. E bueno, este é a proposta de Trophy para xogar fantasía. Trophy Dark era pues, xogar a perder e este pues, é o... Iba a decir a xogar a ganar, pero non é xogar a ganar, ¿no? xa me entendedes. Pois a proposta de xoga fantasía. Teníamos aquí, pues, os outros dous anteriores, ¿no? Que xa o vimos no seu día. Trophy Dark, Trophy Loom, que é a ambientación, que non tiene por que xogarse con Trophy Gold, pode xogarse con cualquiera, e Trophy Gold. Aquí temos xa os 3. Ves que por aquí hai un poquinho de marca, eso é un poquinho... Esto, si ve mesa, va a sufrir, Por iso era importante poder contar coa caixiña a meter a slipcase, que isto iba a quedar espectacular. Eu de todos os xeitos, creo que os había comentado en algún vídeo anterior, que llevou a facer unha slipcase con unha chapa de goma espuma con unha parte adhesiva, entón vou a facer un caseado, teño feito un diseño que compartiré cando tenga definitivo porque fixen pero inserín o logo de Trophy con fondo negro e hai un choque de textura de cor entre o negro do logotipo co negro do fondo. O sea que vou a ter que facer e quitar o fondo negro ao logo e polo dentro dese mismo negro para que quede homoxéneo. Igual subo o proceso ou igual non. Xa verei, pero por lo menos é probable que os acabe ensinando o resultado final. E aquí teremos Trophy Gold, os seus marcapáxinas, sabes que uso un sibarita de marcapáxinas, o negro para Dark, o verde para Loom, e o... Ui, te queda un poquinho máis cortiño, E o dourado, como non, para Gold. Aquí tedes. Unha xolla, solo con lelos xa paga a pena. Un montón de propostas de aventuras e a xogalos que ben paga a pena o traballo del Jesse Ross. E deixo para o final unha proposta a que teño moito cariño. Un Force in the Dark, como vos decía, é unha proposta da que eu xa xoguei e o pasei moi ben, a verdade. Me parece que está moi ben
traído o xeito de adoptar as mecánicas de Force in the Dark a unha proposta na que vamos a ser os protagonistas dos creadores das mazmorras. Wicked Ones. No formato que máis me gusta a mí para os libros. Este formato americano, ¿no? De libro máis grande coa 5, 6x9, non? Sí, 6x9, 6x9, 6x9. Portada mate con el brilli aquí no logo. E aquí tamén 49,95, pero se estamos falando de un señor libraco, Isto leva peso. Leva peso. Vedes aquí os debuxiños para poder facer ti a mazmorra, exemplos de formaciones e tal. Tedes 20.000 aplicacións para facer a vosa mazmorra. A maquetación a mí me gusta moito os bordes, a letra, o fondo claro, os debuxos son moi chulos, a mí me gusta moito este estilo de debuxo. Vedes que así con un toque caricaturesco, porque ao final ten moito, non sei se é porque o meu grupo pues tende aí a broma ou tal, pero creo que tende moito a partidas que teñan un toque, un componente sarcástico, ¿no? Entonces ten esa evocación nas imaxes que está moi ben. Está ben estruturado, que que sole achacarse moito aos Force in the Dark, que é un cristo realmente buscar algo nun xogo de rol de Force in the Dark. Bueno, aquí temos hai aquí varias propostas de como do mundos, pero hai en re non sei con onde foi que saiu, que había varias, pero bueno, podes crearlas de cero tamén, non tens por que collelas ti como base para a túa partida. E despois ten unha cuestión que sempre eu falo cando se trata tanto dos PPTAs como os Force in the Dark, que non é que non me gusta que os libretos non aparezan nos manuais. Está o índice de palabras, que é fundamental en Force in the Dark. E bueno, a partir do apartado este de notas, que para encher as páxinas que sobraron e xa está. Un Force in the Dark que, se vos gustan, ten que ser imprescindible. Se non probaches un Force in the Dark, vos recomendaría que o probárades este. Ten, como sempre digo cando falo dos Force in the Dark, que ten unha curva de aprendizaxe que tens que pasar, pero unha vez que tes interiorizada o mecanicismo narrativo que ten, disfrutas un montón. Tens que deixarte levar e interpretar ben os resultados das tiradas e agarrarse as ferramentas que te dá para crear narrativa, e a partir de aí vas avanzando. Depois ten mecanizado máis, no? Pues neste caso a evolución da mazmorra e tal, e xenera historias moi curiosas. Probablemente vexades cedo algunha partida na que eu xogue Wicked Ones. E con isto conclúo as 4 últimas novedades presentadas por The Hills Press. Si non entrachedes en na preventa e vos parece interesante, bueno, xa sabedes, en Tesoros de la Marca a ustedes, a web de The Hills Press agora só vende PDFs, ou se non, pois na vosa tenda habitual. E como sempre vos digo, nos vemos nas mesas ou se non nas pantallas. Un saúdo.